casi xa a todas e a todos. Hoxe presentamos as actividades do 25N no rural. Acompáñame Cruz da Fonte, que é a coordinadora desa acción que fixemos en torno ao 25 de novembro, coordinadora da campaña Compostela en negro nos centros socioculturais do rural, e María Pose, que é a responsable dos centros do rural, dos centros socioculturales do rural, e que xoga un papel moi importante na vertebración de todo o traballo que se está facendo dende eses equipamentos tan importantes para o noso concello. Sabedes que hai uns días, o día 12 de novembro, presentábamos aquí as actividades desta campaña. Hoxe imos a falar explícitamente de o traballo que se ven facendo nas últimas semanas a través dos centros socioculturais en moitas das parroquias do noso concello. Queremos presentarvos unha desas actividades, o vídeo que se vai a difundir no rural, pero o que tamén vai ter acceso o resto da cidadanía a través das redes sociais. Un vídeo que faremos a propia presentación o mércores día 25 ás 4:30 en Santa Marta, no Centro Sociocultural de Santa Marta. Decir que o que xa sabedes, que dende os centros socioculturais do rural levan anos con moitísimo éxito realizando actividades e proxectos que teñen que ver ca igualdade. Nesta ocasión editáronse unha serie de pezas audiovisuais resultado das entrevistas gravadas gravadas de ámbitos diferentes e a persoas que viven no rural de Compostela. O obxectivo deste traballo, destas pezas, é mostrar a realidade actual en materia de igualdade e de cuidados. O gran valor que adquire estas pezas é que, neste caso, as entrevistas non se lle fixeron ás nosas mulleres do rural, sino que se lle fixeron os homes. Nos entendíamos que era absolutamente imprescindible e necesario poder mudar a situación, desencadear unha reflexión moi profunda a través das súas propias reflexións, a través desas reflexións dos homes do rural de Compostela. Un dos protagonistas dese vídeo iba a estar hoxe con nós, que é o concelleiro de Medio Rural, a quen lle mandamos un saúdo ao meu compañeiro Xosé Manuel Pichel, pero que por razóns importantes non pode estar hoxe aquí. Nos entendemos que, ademais do empoderamento femenino, precisamos de que toda a sociedade se implique e reflexione moi profundamente para erradicar a violencia de xénero. Este foi realmente o motivo polo que decidimos nesta edición implicar a quen son e van a ser actores principais e compañeiros neste cambio tan necesario na nosa sociedade. Un cambio profundo que necesariamente ten que implicar a todas as partes, e con estas pezas entendemos que contribuímos a que si sexa. Eu creo que o resultado é fantástico. O colgaremos de forma inmediata nas redes. Sen máis, lle dou a palabra a Cruz, que foi, como decía ao principio, a encargada de planificar, de pensar e de coordinar este traballo. Vale, bos días. Antes de nada, agradecerlle ao equipo que me acompañou neste proxecto, empezando por María Pose, que estivo aí poñendo todos os medios necesarios para mobilizar o rural, como sempre fai, e a Manuel Tato, de 70 Mandarinas, poñer a súa cámara e a súa paixón tamén neste proxecto.
Tamén, como dixen o outro día, pois a todos os homes que se animaron a participar. Eu creo que xa no momento no que estamos, creo que xa non é suficiente con decir eu loito contra o machismo, senón que hai que demostralo. Creo que o primeiro paso é facer autocrítica, ver, pois, ao mellor, como estamos contribuindo, ás veces sin darnos conta, para que ese machismo non se erradique. Entón, pois, as reflexións que fixemos cos homes, non sei se temos aí a peza para proxetar un pequeno avance, sí, van encamiñadas un pouco por esa liña, son autocríticas, reflexións, pois, que nos indican un pouco por onde debe ir o cambio, porque se realmente queremos que isto cambie, o cambio ten que vir desde dentro. Nada, sin explicar así máis, non sei se podemos ver un pequeno avance, porque creo que as imaxes e reflexións só din todo, sin que eu este explicando aquí o que di o vídeo. Se ao final na taberna só se ven homes, ou no bar, un rapaz pasa por aí, para un rapaz que ve 10 homes, o normal será, cando chegue a X anos e poida ir ao bar, será que entre. Probablemente o primeiro que deberíamos de facer os homes é unha profunda autocrítica. As vítimas tanto de asesinatos como de violacións como de acoso que se producen no mundo, pois hacia as mulleres son provocadas polos homes. Eu levo vindo o empoderamento da muller desde que nacín. Claro, entón, miña nai é das de si queren falar que falen, eu vou a ir igual. Recordo perfectamente que algúns dos meus veciños dali, da miña edad, cando eu tiña 12, 14 anos, pois, bueno, mofábanse algo daquelas labores que sabían que eu facía, que intentaba facer unha tortilla ou un guiso ou calquera cousa, e dicía, eso é traballo de mulleres, pero na nosa casa eso nunca se viu. Esta sigue sendo unha sociedade, hai que chamarle así, machista. Si somos machistas, ou a inmensa maioría dos homes, pois temos moitos comportamentos machistas do cales deberíamos de reflexionar. Pero o importante é saber recoñecer tamén cando un ten errado, non? Cambiar. Eu o que quero é que os homes que respeten un pouco máis as mulleres. Espero que sea así. Que sea así. E as mulleres do rural, desde logo, teñen un gran mérito. Teñen, e supoño que terán ao longo do tempo un gran mérito. Atópaste coas, como dixo, coas súas mulleres, non? Aquelas mulleres pois, do rural que se encargan de todo, non? A hora de xogar nas casas, pois, tamén penso que non debe haber xoguetes sexistas, vamos decirlo así, non sabes? Un xoguetes só para nenos e un xoguetes só para mulleres. Si permitimos que na casa prime a educación de sempre, as bases non van a cambiar nunca. Fai que se che poña a pel de galiña, pois, pensar que a día de hoxe pois, non está garantizada a seguridade das mulleres neste país. pero é que eu non diría que somos todos iguales, eu diría que realmente as que moven o mundo son as mulleres. Si nós todos, como a sociedade, homes e mulleres, non somos capaces de ver isto e de dar solución a este problema, pois sempre vamos permanecer sin ser capaces de mover un paso hacia adiante, non? Pero xa non vale só de pasiño a pasiño, eu creo que xa hai que ir dando brincos. Brincos. Bueno, con isto remata estes 3 minutos do primeiro dos vídeos, que un pouco o primeiro e o que resume pois o concepto, o discurso que queríamos marcar, esa reflexión que están facendo de forma, eu creo que moi honesta, pois eses homes do rural, moitos coñecidos, porque son algún representante político, pero representantes de diferentes asociacións veciñais das diferentes parroquias da nosa cidade, de Ferusa tamén, que é a Federación de Asociacións do Rural, e, bueno, é un exercicio absolutamente
imprescindible para que pois, vayan corrixindo e superando pois, todos os problemas derivados da desigualdade, no? Entre os homens e as mulleres e todas as patoloxías tremendas derivadas desa desigualdade. Entre elas, pois, a máis terrible e a que, pois, coa que estamos intentando combatir que a lacra da violencia machista, no? Con estes exercicios que creo que todos todas tamén os temos que facer porque é algo que culturalmente está totalmente metido nas nosas cabezas e nos nosos comportamentos, pois temos que ir correxindo os grandes, os pequenos e os medianos e os máis pequeniños micromachismos para ir erradicando este grandísimo problema que ten a nosa sociedade. Entón, bueno, moitos parabéns ás dúas polo traballo previo, porque isto é o resultado realmente de un traballo de campo, de unha planificación, de un esforzo enorme por intentar pois tamén incorporar e buscar aproximarnos aos homes e facelos cómplices e partícipes deste traballo conxunto que vai levar moito tempo, pero que iniciamos pois incorporándoos a esta campaña, ¿no? Que creo que vai a ser exitosa. Si podo facer. Sí, por Dios. Bueno, creo que temos que agradecerlle ás mulleres que participaron neste programa todos estes anos, traernos hasta aquí, porque creo que foron elas as súas reflexións as que nos indicaron que elas estaban entendendo, pero que chegaban a casa e non eran entendidas. Elas foron as que nos dixeron que tiñamos que implicar os seus homes e este é o inicio, espero, desa implicación, e que o único cambio posible é cando todos os homes sean sinceros consigo mesmos e fagan a reflexión que estes homes fan no vídeo ou nos vídeos que se van a difundir estes días. E nada, agradecer ás mulleres do rural que levan traballando na casa, fora e ao lado durante todos estes anos e que despertaron e que viron que poden ser iguales aos homes e que queren que os homes tamén estén neste camiño e que os impliquemos. E solo eso. Hai outras frases. E lanzamos unhas frases para as redes, algunhas delas están aquí, para que os homes e as mulleres se fagan fotos con elas, e esas frases son reflexións sacadas das entrevistas cos homes que entrevistamos para o vídeo. Son frases reais que a eles lle saliron en momentos das entrevistas e que nos rescatamos para facer unha campaña de difusión a través das redes e que calqueira se poida facer unha foto con elas, e están para descargar, supoño que nesta noticia, e despois van a estar tamén nas redes de Compostela en Negro para que calqueira as poda descargar e utilizalas. Sí, eu quería preguntarles a elas as que levaron o proxecto. No vídeo que acabamos de ver un pouco de resumo, claro, aí estamos vendo homes que están dispostos a ese cambio. Non sei se durante o proceso de elaboración destes vídeos encontrastes boa disposición en xeral ou aínda hai unha parte dos homes que lles custa, non, facer este exercicio de reflexión e de autocrítica. Digamos que os que vemos aquí somos que están no camiño. A ver, sí que é certo que o que falábamos ao principio da honestidade, aquí vemos unha parte das reflexións, pero nestas reflexións tamén hai moito que analizar e que traballar. Xustamente o que comentabas, tía, por eso as súas reflexións son potentes, porque a súa autocrítica parte precisamente por esa necesidade, por darse conta de que teñen que cambiar, pero tamén se dan conta que no seu entorno a realidade non é así. Entón, a idea un pouco deste vídeo é fomentar precisamente ese cambio, que as súas reflexións sean, en certa forma, exemplarizantes e que cheguen pois a outros homes que ao mellor aínda lles costa ver ou asumir pois determinadas cuestións.
Cantas mulleres e homens en total participaron? Non sei se... Que o programa, neste programa levan participado 160 mulleres, pero ao longo dos anos temos 160 participantes máis ou menos, e homes neste vídeo participan 8 homes, e noutros proxectos que fixemos participou algún home, sobre todo en fisioterapia, pero foi casi testimonial porque non se apuntaban. Temos que dar ese paso de que os homes veñan a este tipo de actividades, a estes programas, e que reflexionen sinceramente, non ten por que ser diante dunha cámara, pero si consigo mesmos que se den conta do que está pasando. Matizar tamén que un pouco a proposta que lle lanzamos aos homes, buscábamos un pouco ter representación, pois como decía antes Mercedes, de todos os ámbitos, do ámbito político, do ámbito do tecido asociativo, e despois tamén está relacionado cas mulleres que participaron nos obradoiros, porque algún dos que sale aí pois é marido de algunha das mulleres que participou, e noutros casos pois fillo das mulleres que participou. Entón, interesábanos ter esa visión conxunta. Pero, bueno, a idea é poder chegar ao maior número de homes posibles e que realmente esa autocrítica veña non só das persoas que aparecen no vídeo, sino pois en todas as parroquias e en todos os recunchos. Alguna cuestión máis? Pois nada, moitísimas gracias a todas.